Boas e confitados días, amigas, persoas todas. Son Carmen Granxeiro e hoxe da man de Adega vos traio algunhas pequenas propostas para facer que a nosa pegada escrita no mundo sexa un chisco máis ecolóxica. Alo imos. Cando precisamos algún aparello para escribir con tinta, podémonos decantar polos típicos bolígrafos de usar e tirar, moitas veces hai deses de publicidade tamén. Como vedes, teñen moitas pezas que ademais fan que a súa reciclase sexa dificultosa ou directamente non sexa. Ou podemos escoller bolígrafos ou plumas recargables. O meu boli favorito, por exemplo, era da miña tía avoa. E así, pois, todo moito máis persoal. Por suposto, sempre o máis ecolóxico é empregar o que temos na casa, o que xa se marcou, e a partir de aí ser consumidores cada vez máis conscientes e ir evoluindo, ir mellorando e desfrutando, sobre todo, de facelo. Así que felices escritas e ata a próxima.